O protagonismo das mulleres na educación foi un longo proceso durante os séculos XIX e XX, aínda que ser mestra era das poucas profesións que podían exercer fora da casa. Hoxe coñecemos a 3 mulleres que demostran que no século XXI elas teñen moito que aportar en todos os ámbitos docentes. Alicia Romero ten 32 anos e é profesora de Lingua e Literatura castelá. Ademais, comparte as súas ensinanzas en Instagram con máis de 20.000 seguidores. Con 67 anos, Elisa Arias leva 35 dirixindo o Conservatorio Profesional de Música de Redondela. E con 62 anos, presentámosvos a María José Alonso. É a científica española con máis influencia. Elas, as nosas mulleres galegas, as que contribuíron á creación do noso legado histórico, as que dan forma ao noso tempo e as que deseñan o noso mañá. Mulleres que co seu que facer case invisible construen dende as súas tarefas a nosa realidade. Queremos coñecelas a elas, as protagonistas das nosas historias do pasado, presente e futuro. Soños cumpridos de mulleres fortes que toman as súas propias decisións. A nosa viaxe ao pasado trasládanos hoxe a 1914, cando nace no Carballiño ourense Antonia Ferrín. O seu pai era mestre e, en contra dos costumes da época, trasladas a Santiago coas súas 4 fillas para que fosen á universidade, e conseguiuno. En 1930, Antonia comeza a estudar químicas e 4 anos despois inicia a súa traxectoria docente ao mesmo tempo que estuda matemáticas. O estalido da Guerra Civil trunca os seus proxectos, pero pronto consegue continuar o seu camiño e estuda farmacia e maxisterio. Foi unha profesora e estudante incansable, pero non foi ata 1953, con 40 anos, cando conseguiu o seu primeiro emprego estable, aprobando as oposicións, porque Antonia Ferrín converteuse na primeira muller profesora da licenciatura de Matemáticas, creada en 1957 na Universidade de Santiago. De volta ao presente, coñecemos na mesma universidade a María José Alonso, catedrática de Farmacia e Tecnoloxía Farmacéutica. Ela tamén sentiu dende pequena a maxia da química. A mí me gustaba mucho la química. Básicamente, lo que me motivó fue un poco la influencia de los profesores del bachiller, como ocurre siempre, ¿no? Y al final me decanté por farmacia porque entendí que era la química aplicada a la salud, aplicada al desarrollo de medicamentos. Creo que del orden del 80% éramos mujeres alumnas. Profesoras había moi pocas en toda a facultad. Ao longo da súa traxectoria universitaria e investigadora, María José contou co apoio de mestres que a axudaron a chegar ao máis alto. Qué duda cabe que mi primer maestro fue el profesor Vilajato, que me recibió ya en cuarto de carrera, ¿no? Tuve siempre su apoyo, su aliento y me dio muchísima libertad, que eso también lo valoro mucho. Seguidamente con el profesor Couvreur en Francia. Después de mi estancia postdoctoral en Francia, estuve en París y estuve también en Angers. Bueno, pues lo lógico y natural era aceptar una propuesta de plaza que había en Santiago. Incluso conseguí ser profesora titular muy joven, a los 28 años. Yo me veía demasiado joven, pero también decía yo, ¿y qué pasa en Estados Unidos? Tuve la suerte de encontrarme con el profesor Langer del MIT. Se lo planteé el ir a Estados Unidos y allí estuve hasta los 31 años. Y a la vuelta fue cuando ya creé mi laboratorio. Y el último jefe que considero jefe es Enen Barro, de quien también aprendí mucho y quien verdaderamente tuvo que hacer su esfuerzo para convencerme de que fuera vicerrectora. Yo no me veía con la capacidad. Siempre digo que estos hombres han impactado en mi vida porque me han dado, me han hecho creer en mí misma, me han animado a seguir adelante. Ela demostrou gañar confianza co tempo e a experiencia. E tivo ambición. Con 31 anos, creou o seu propio laboratorio, no que lidera proxectos pioneiros. Básicamente lo que hacemos es mejorar las propiedades de los fármacos y para ello lo que hacemos es asociar las moléculas de los fármacos, de los antígenos, a un vehículo transportador, que es una nanopartícula, que tiene esa capacidad, en cierto modo le da una
inteligencia al fármaco para decirle a dónde tiene que ir, ¿no? Yo diría que dentro de los ámbitos que más se están beneficiando son aquellos en los que trabajamos nosotros, que son a nivel del sistema inmune, enfermedades autoinmunes, vacunas, e a nivel del cáncer. Valora a xente polo seu traballo, que tamén é algo superimportante, porque eu penso que unha boa líder, un bo liderazgo, sempre parte desde unha posición de respeto e de poder valorar as cualidades da xente que ten o seu cargo para precisamente potenciar aqueles aspectos que poden axudar a cada unha a desenvolver a súa carreira profesional. María José ven de recibir a Medalla ao Mérito na Investigación en Educación Universitaria, o máis prestixioso recoñecemento ao seu gran labor. Ha supuesto muchísimo, de verdad. No sé si es que, claro, es un gran reconocimiento. La verdad es que es el más alto reconocimiento que puedo tener, me imagino. Y cuando me llamó el señor ministro, yo realmente me emocioné. Para mí la mayor satisfacción de mi trabajo como docente, como investigadora, es la formación de personal. Y la formación de personal a nivel de doctorado es algo que me satisface muchísimo. No hace falta animarlas para hacer la tesis, hay muchas mujeres interesadas en hacer la tesis. De hecho, a ver, el porcentaje de mujeres en el grado, en farmacia, que anda por el 80%, bueno, baja al 50 y tantos % en la tesis. El problema es que no pierdan la ambición en ese momento en el que, bueno, pues seguramente tendrán pareja, estarán pensando en construir una familia y empiezan a pensar, eso es demasiado complicado para mí. Claro, entonces ahí es donde a mí me gusta intervenir. Lo he sufrido yo misma y lo sigo sufriendo cada vez que me piden, bueno, pues, por ejemplo, ser la presidenta de la Control Relief Society, siempre me sigo cuestionando si seré capaz de hacerlo, si estoy lo suficientemente formada. Y eso es algo muy típico de las mujeres. Y luego hay, bueno, pues a lo que recurrimos siempre, ¿no? Las responsabilidades familiares y del hogar. A ver, a mí nadie me impide estar trabajando de madrugada, cuando los hijos se acuestan, en cualquier momento. No hace falta seguir un horario estricto. Entonces, tanto para el hombre como para la mujer, a la hora de conciliar, yo considero que la investigación es uno de los trabajos más bonitos. Como María José, Elisa dedica o seu día a día a formar as novas xeracións, pero no seu caso a través da música. 25 anos en Holanda e dende hai 35 é a directora do Conservatorio Profesional de Música de Redondela. Gracias. Tería 7 anos ou así, cando meu pai me daba as primeiras clases de linguaxe musical, o que é agora linguaxe musical, eu desde esa xa soupen que eu quería dedicarme a isto. Eu son titulada en clarinete en Holanda e logo despois o meu pai necesitábamos un saxo para o grupo, porque o meu pai tiña un grupo en Holanda para tocar e me impactou tantísimo o son que abandonei o clarinete e me dediquei especialmente ao saxo. Sí. Hola, jefa. Hola, Santi. Boa tarde, que tal? Boa tarde, ben. Vale. Tiñamos que ver o tema das masterclass. Elisa coido que o tivo non complicado, senón moi complicado. Máxime na época na que ela chegou a España, prácticamente o tema do saxofón era algo exótico, podríamos decir, e a muller, pois, non estaba integrada no sistema educativo musical. Foi a primeira muller que se incorporou a ese sistema. O momento de recibir clases en Holanda e o momento de recibir clases aquí en España non teñen nada que ver. Algo que ali estaba normalizado, que calquera muller tocara ou cualquier tipo de instrumento de vento, aquí non estaba tan normalizada. Miramos as datas. Sí, hai que mirar as datas e o tema dos vuelos. Da logística, sí. A mí me confirmaron todos. O que pasa que o que temos que ver, Martín Mas, Ralf de Kleining, Martín Mas para música de cámara e piano, non? Sí, os dous. Para o vosso departamento, non? Sí, os dous. Elisa escoller o saxo, un instrumento maioritariamente masculino e ademais viña de Holanda, unha transición nada sinxela. No conservatorio había un señor, un bedel, que xa era maior, que estaba a punto de retirarse, e lle daban uns papeliños para chamar por a xente que estábamos esperando para examinarnos. Entón o señor, pois, chamaba Eliseo, Eliseo, e claro, non se levantaba ninguén, e dixe, non será Elisa? Así, como se apellida? Vale, digo, pois si era eu, e o señor, pois, non se imaginaba que unha muller fora a examinarse de saxo. Prepareivos para hoxe un dúo
dúo concertante de Singlé. E vamos a ver se vos gusta, vale? Empezamos, vale? Mira, cuidado, na primeira nota non me puxedes o sonido. Ta, no. Elisa, como profesora, é moi exixente, pero tamén é moi cercana. É unha muller que sempre busca que loitemos polo que queremos, é unha muller forte, que sempre dedica moito tempo a nós. Vale, casi. No. Creo que os nenos temos que darlle a oportunidade de formarse desde ben pequeniños e claro, se non hai donde, pois o mellor hai moitas vocacións e hai moitos valores perdidos. A música nun pobo fai un pobo máis rico, máis sensible, máis humano. Para min como docente o mellor é o trato, a interrelación mestra-alumno. É tan enriquecedor, a min ensíname tanto que bueno, é algo que eu non podría vivir sin eso, non podría vivir sin dar clases, me parece imposible. Hola chicos, buenas tardes. ¿Qué tal? Bueno, sabéis que vamos hoy a empezar a traballar serenade número 44. As mulleres agora na educación musical creo que xa é unha realidade, eso xa está superado e aquí neste noso centro temos matriculados estadísticamente máis mulleres que homes e eu neste momento teño que dicir que as que están terminando os estudios de grado medio este ano son todas mulleres. É certo que nos postos altos os homes aí non lo deixan fácil. Pero eu sempre lle digo ás miñas alumnas, nada, que diferencia hai? Non hai ninguna diferencia. O sea, tedes que creer en vos mismos. Dúas exalumnas que son profesoras, viven, traballan no ensino e que siguen pertenecendo á orquesta de casadas e que viaxan cos fillos con nós. Cando temos, fai pouco que tivemos unha xira por Holanda, por aí, viñeron e levaron as nenas con nós. Non pasa nada. A nivel profesional, eu estou satisfeita con todo o que conseguín a toda agora. Que me permitan seguir traballando e facendo o que estou facendo eu con isto, estou feliz. Pois por hoxe rematei a clase. Rematei as clases, marcho para casa, que quero disfrutar un pouco da familia. A pesar de ser unha das mellores profesoras de secundaria de España, Alicia aínda non ten praza fixa e tócalle ir rotando por diferentes institutos. Hoxe recollémola a saída do Alfonso VII de Caldas. Este ano traballo con rapaces de primeiro e segundo da ESO. Intento sempre facer as clases dinámicas, utilizando as novas metodoloxías, deixando un pouco máis de lado esa metodoloxía tradicional memorística e de clase maxistral. Agora imos ir ao instituto no que estiven traballando hai un ano para ver os meus exalumnos, cos que teño moi boa relación e teño moitísimas ganas de velos. Chegamos ao Instituto Lamas de Abade, que foi o primeiro centro no que traballei. Madre mía, qué mayores. No reconozco a muchos de vosotros casi. ¿Qué tal estáis? ¿Qué tal este año? Bien. ¿Sí? Bueno, Pepe, ya te estás quejando. É unha das que máis fixo por nós, por así dicilo, o sea, botou moito tempo preparando as nosas clases, fixo web, fixo para que fora moito máis amena todo. Integrou novos métodos para os estudiantes e creo que falo en nome de todos que nos axudou bastante. Alicia foi nomeada a quinta mellor mestra de secundaria do país entre 1.500 candidatos. E os seus alumnos coinciden en que sobran argumentos para terlle outorgado o primeiro posto. Nos mandaron facer un traballo en grupos de inventarnos unha obra de teatro e deixounos un temática libre, todo libre, e que nos o representáramos diante de todos. Era a risas, a comedia, o que nós facíamos, e sentir que o que nós facíamos tiña un valor académico. De verdade que alegrome moitísimo de vervos. Agardo que vos vaya todo super bien. Nada, que eso, que estoy súper contenta de estar aquí. Así que nada,
Chao, chao. Cando Alicia volve ás aulas onde impartiu clase, as reaccións de ilusión sucédense. ¿Qué tal os va todo? ¿Sí? A mí bien, a mí me va todo más o menos bien, bien. O sea, estoy trabajando en otro cole, un poco más lejos de aquí, pero bueno, estoy muy contenta. Pasamos moitas horas con ela. E temos de cariño. Pero a vos tamén. Creo que é algo que deberían de facer máis profesores porque de veras apréndese moito, é unha forma moi divertida de aprender. Espero que esteades super ben e nada, que a ver se nos vemos pronto, de verdade. Chao, chao. Penso que na docencia está bastante ben repartido o tema de xénero, a igualdade. Non creo que se xa moito máis difícil chegar a formar parte dun equipo directivo por ser muller, pero sí que o vexo noutros puntos, no, da profesión. Algúns alumnos trátannos de forma totalmente diferente que os profesores homes. Considérannos quizáis un pouco máis débiles, entonces a relación con nós é totalmente diferente. Eu vexo que cando entran os meus compañeiros na aula, como que reina xa o clima de respeto e nós quizáis témolo que ganar máis un pouco nala. O meu soño sería seguir sendo profe, quizáis empezar a compaxinar un pouco o traballo de formadora de profes, pero realmente a miña pasión é ser profesora e iso é a que me quero dedicar. A nosa protagonista do pasado, Antonia Ferrín, ademais de profesora, tamén foi a primeira astrónoma galega. A súa paixón polas estrelas descubriuna nos anos 40 xunto ao profesor Ramón María Aller, fundador do Observatorio Astronómico da Universidade de Santiago. En 1963, Antonia converteuse na primeira muller que leu unha tese de doutoramento en España sobre astronomía. Pero a pesar da súa brillante traxectoria, non o tivo fácil por ser muller. Cando o seu mentor enfermou e buscouse un substituto para a súa cátedra, ela foi excluída. Antonia compaxinou a investigación e a docencia ata que se xubilou en 1984. Faleceu aos 95 anos en 2009. De novo aquí, constatamos que as nosas protagonistas do presente si chegaron onde se propuxeron, aínda que o camiño tampouco foi doado, como María José, que foi á universidade grazas ao empeño dos seus pais, o inicio dunha traxectoria impecable. Mis orígenes son en un pueblecito de León llamado Carrizo de la Ribera, 2.000 habitantes, en el seno de una familia modesta, muy trabajadora, 2 hermanas, padre y madre trabajando en un pequeño negocio, en un establecimiento de alimentación y pescadería. Tenía un vecino que trabajaba en la farmacia del pueblo. Y sí que es cierto que recuerdo de ir a ver a la farmacia el herbario y que yo me planteaba ya desde pequeña por qué esto actúa de este modo, ¿no? Mi primer curso universitario lo recuerdo con tristeza. Me di cuenta al llegar aquí que tenía prejuicios, tenía una confianza nula en mí misma. Pensaba que quizás por el hecho de proceder de un pueblo en el que, pues, digamos que el estímulo universitario no había llegado o estaba llegando, pues que quizás no tuviera la formación adecuada. Pero poco a poco, con las notas y tal, y empecé a hacer amigos y me fui sintiendo cada vez mejor. Y bueno, luego fue cuando conocí a las que mantengo al día de hoy como amigas, entre ellas Josefina. Necesitaba unos apuntes porque me coincidían asignaturas y había perdido clases. Entonces pregunté en el colegio, ¿quién me puede dejar unos apuntes? Y me hablaron de una chica de León que tenía muy buenas notas, entonces, que se llama María José Alonso. Los apuntes eran fenomenales, yo quedé impresionada cuando vi aquellos apuntes y ella no tuvo ningún problema en dejármelos y hasta me explicó alguna cosa por si yo no entendía. Agora, dende a madurez, María José valora aínda máis o gran esforzo que fixeron os seus pais para que ela fose á universidade. Ellos decían esto es lo mejor para ella y ya está, no se cuestionaban nada más. Y ahora como madre veo que efectivamente hicieron un esfuerzo, ¿no? Lo valoro tanto que lloro cuando lo pienso, me emociono. Porque yo pienso a dónde podían haber llegado mis padres si hubieran podido tener la oportunidad de acceder a una educación, siendo como eran tan inteligentes y tan trabajadores. Y el hecho de que hayan pensado en que yo podía seguir adelante, la verdad es que estaré eternamente agradecida. Es la mejor herencia que me han podido dejar.
Ser muller non obstaculizou a súa carreira docente e investigadora, pero recoñece ter vivido situacións de desigualdade. El hecho de ser mujer, para mí, considero que no ha sido ninguna traba en mi desarrollo profesional. La verdad es que no. Que haya oído comentarios machistas, sesgados de género, sí. Recuerdo de estar con mi director de tesis, por ejemplo, el profesor Vilajato, a quien le debo tanto, y recuerdo de que una vez que yo era profesora coincidir en alguna reunión o en algún tribunal en el que estábamos ambos. Entonces el modo de presentarnos es María José, el profesor Vilajato. Cuando yo llegué al departamento llegamos varias mujeres a la vez a hacer la tesina, la tesis, todo el profesorado era masculino y al cabo de un tiempo se planteó la necesidad de buscar un habitáculo para manejar animales de experimentación. Y la mejor idea que se tuvo, que fue aceptada unánimemente, fue desprenderse del baño de las mujeres para hacer esa sala de manipulación de animales y quedarnos con el baño de los hombres, algo a lo que yo me negué y rápidamente puse un símbolo de mujer y de hombre en la misma puerta para que todos utilizáramos el mismo. María José ten claro que a familia é o máis importante, pero sen descuidar o crecemento profesional. He podido conciliar yo y ha podido conciliar mi marido. Los dos hemos conciliado. Esto es importante, porque si concilia uno, significa que su carrera se resiente. Pero, obviamente, en primer lugar está la familia. Pero el trabajo es muy importante para tu realización como persona, para ayudarte a ser feliz. Y sin duda, estoy segura de que es bueno también para tus hijos el ver el ejemplo como yo vi de una madre trabajadora. E como soño persoal, o mellor desexo para o seu fillo. Lógicamente, mi mayor ilusión es que mi hijo pueda desarrollarse del mismo modo que me desarrollé yo profesionalmente y sobre todo que pueda tener un trabajo que le haga feliz como me hace a mí. Es mi sueño. Elisa tamén viviu o gran apoio da súa familia na súa carreira musical, pero no seu caso, porque medrou cun pai músico, como agora o seu fillo con ela. ¿Qué tal, José? ¿Cómo te foi o día? Hola, ben, e ti que tal? Como andas? Bueno, vamos tirando. Ben, tuve Como clase foi a con... mañá? Moi ben, tuve en clase con Mateo, ben, estudiou ben. Eu nacín en Ousille, na parroquia de Gondivós, no Ayuntamento de Sober, Lugo. Fomos moi felices ali na aldea, hasta que posteriormente emigramos. Cando chegamos a Holanda, meu pai, como era músico, que ali dedicábase a outro traballo, era tejedor nunha fábrica de textil, formou un grupo e preparou un grupo que se chamaba Los Hispanos. E ali me regalaron un clarinete, nos regalaron un uniforme, e ali empecé. No, pero despois, claro, como facía falta alguén que cantara, pois meu pai me practicou comigo, me ensinou, e despois paseamos toda Europa co grupo. Mira, José, o meu primeiro concerto en Holanda, o Ito, que me deu clases de clarinete, e o papá e eu. E o papá, nese mismo día, o papá foi facer unha foto con mamá, ali co uniforme da banda. Estos uniformes, cuidado, que molan. Saliu unha oportunidade a través da música de poder dedicarme ao ensino e aí se fundiron dous ideales maravillosos que tiña eu, mestra e encima música. Mira que joya teño aquí, mira que pose tiñas tú aquí de pequena. Tiña pelo, pero un tío interesante, te das cuenta? Mira, papá, a miña familia é o mellor que teño, sin dúbida. Sin ela, eu non sería nada. Meu marido non está, desgraciadamente, falleceu hai 2 anos, pero era o meu compañeiro, o meu amante, meu amigo, todo. Cando eu empecé a estudiar, xa máis en serio, se nos planteou, claro, como organizar a vida familiar. Tiñamos un neno pequeno. Eu nunca encontrei dificultades para poder organizarme. Todo o contrario, eu sempre lle dicía a él que fora un sacrificado. Pero él me decía que non. José, o fillo de Elisa, tamén continuou o camiño da familia, vocación de mestre e sangue de músico. Bueno, José, mira, tócame un momento isto de as xapanecas, esa parte donde vou falar eu co público para que me leven as palmas. Así. Ela ten orquesta saxofón, senta que eu son arranxista e compositor, e o traballo é o típico de produtor e arranxista con directora de orquesta, o sea, ela manda, pero despois facemos o que escribo eu. Entón, esa dicotomía tan
tan interesante a nivel pois relación, pois se transmite de nai a fillo e despois tamén no traballo. Para min a docencia hoxe en día, que xa teño uns anos máis, pois significa pois querer ensinar algo e transmitir algo. E iso é o exemplo que se vive con unha persona como a miña nai, desde pequeno. Vale. Vale, vale, Sí, non? vale, vale, sí, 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 sí. Sí, sí, é suficiente, é suficiente, sí. Entonces... Sí, sí, no, pero mira, no, no, xa está claro, para mí xa está claro. Vamos a comer, deixa... Vamos a comer. Sí, sí, eu teño claro, xa está ben así, vale, vale. O soño máis importante non se pode cumprir, porque sería o de estar con meu marido, iso non se pode cumprir. Por o demais, eu quero ver crecer os meus netos, teño uns netos maravillosos, unha neta que toca o piano e o clarinete fenomenal, un neto maravilloso, ver que a meu fillo se recoñeza aínda máis a laboura que está facendo a nivel musical e que no futuro algunha muller poda retomar a orquesta que eu levo tantos anos adicándome a ela. Elisa transmítenos o seu amor incondicional pola docencia e a música, e por suposto pola familia. E déixanos claro a gran confianza que ten nas mulleres. Quero darvos as gracias por permitirme falar de educación, falar de mulleres na educación e de explicarlle ás miñas alumnas e a todas que podemos, que nos movemos o mundo, que as mulleres somos forza e que calquera pode desempeñar calquer posto de traballo na educación e nas outras cousas da vida. Moitísimas gracias. Chao, me deixo vos, vale? Como Alicia, que se esforza cada día por ensinar aos seus alumnos coas metodoloxías máis atractivas e innovadoras. Eu son de Madrid, despois do bacharelato empecé a estudar unha carreira de ciencias, empecé a estudar medicina, pero decateime que eso non era o meu, cambiei rapidamente para filoloxía. O meu pai é profesor e a miña nai traballou sempre nunha librería, entón eu estaba rodeada de libros e de profesores. Aquí é onde teño un pouco os materiais. Algúns dos que fixen estos anos foi un trivial, só traballar moito con xogos que xa existen pero adaptados á miña materia. Ou un bingo con verbos, o sea, que utilizo moito sempre a impresora e a plastificadora para facer todo isto. Agora mesmo estou rematando de preparar un dominó de palabras. O que temos que facer é ir colocando como se fora un dominó. Aquí tenemos lagartija, que é un sustantivo, e temos que xuntalo con outro sustantivo, pois neste caso, por exemplo, escondrijo. Cando empecé a traballar como profe nun instituto, creeime unha conta de Instagram no que subir materiais que lles pudieran chamar a atención e poder traballar con eles desde aí. O que pasa que este Instagram empezou a facerse bastante máis grande do que pensaba e ao final agora mesmo é un Instagram que utilizan sobre todo profes para utilizar os materiais que eu vou subindo e traballar así nas súas aulas. A pesar do sobreesforzo que supón o seu xeito de entender a docencia, a Alicia encanta o que fai. Ás veces ven máis aos seus profesores que aos seus pais, ¿no? Porque moitos deles traballan e necesitan tamén ese apoio emocional. Eu non son vou a clase a decir estos son os tipos de sustantivos ou estos son os tipos de verbos. Eu intento traballar tamén moito a conexión emocional con eles, para min é o mellor de todo. Eu intento darlle sempre as clases sobre literatura esa perspectiva de xénero, porque moitas veces as autoras están olvidadas nos libros de texto, os rapaces prácticamente non coñecen autoras mulleres, sempre o canon está establecido para homes por homes. Entón, bueno, eso é unha parte tamén moi importante da miña vida como profe. No seu estante acumúlanse os recordos e recoñecementos. Regaloumo unha alumna, parece moi chulo. Despois teño por aquí o regalo que me fixeron desde os premios de Educa por quedar a quinta clasificada
nos premios a mellor docente de España na categoría de secundaria, e, bueno, a verdade é que fixome moitísima ilusión participar do concurso, que os alumnos me nomearan, e estar ali tamén na gala, que a verdade é que foi impresionante. Un dos meus soños, que está relacionado tamén coa miña profesión, sería traballar como profesora de castelán en China. Sería unha das cousas que máis me gustaría facer nesta vida, por eso estou aprendendo chino, e, bueno, pois poñer todo eso que eu coñezo de aquí, pois leválo a ese país a traballalo ali. Grazas a este percorrido, descubrimos que Antonia Ferrín foi a primeira profesora de matemáticas na Universidade de Santiago, ademais da primeira muller en España que leu unha tese de astronomía, pero non lle puxeron fácil. Ademais, constatamos que a docencia é clave para formar as mentes do futuro e levámonos 3 historias de mulleres que transmiten os seus coñecementos ás novas xeracións para que sexan libres e felices.